empezamos pola mesa, imos ir cableando todo. Cable de corriente. Cable USB, que non o vai conectar despois ao ordenador. Os cables jack, que poníamos perfectamente nunha destas entradas de link. E isto irá conectado ao computador, ben a tarxeta de son, ben, se temos un portátil, a entrada onde enchufamos normalmente os auriculares.